O alcalde de Pontevedra mantivo esta mañá unha reunión con representantes do sector da hostalería da cidade. Nela, Miguel Anxo Fernández Lores trasladou a súa vontade de reactivar a economía local, reinventando diferentes actividades. Desde logo, a nosa intención é reinventar todo tipo de actividade que poida xenerar movimento que ten que ver coa ocupación do espacio público, que ten que ver con reinventar as festas, con reinventar actividades para nenos ou incluso mesmo actividades deportivas que non sean masivas, para garantizar que a xente volva outra vez dunha forma moderada e con todas as medidas de seguridade pertinentes ás rúas, e que este sector que move a moita xente na cidade de Pontevedra, probablemente por enriba dos 1.300 postos de traballo, pois poida incorporarse á actividade coas menores perdas posibles. No encontro, Lores asegurou que o goberno municipal fará todo o posible para tratar de minimizar os danos económicos no sector da hostalaría, un dos máis afectados pola crise do coronavirus. Sen embargo, o alcalde fixo fincapé nas limitacións tanto económicas como de competencias que ten o Concello de Pontevedra. En todo caso, o que non podemos é prometer cousas excesivamente porque non hai claves para poder definir cal vai ser o comportamento do Concello. O Concello ten unhas limitacións económicas e tamén ten unhas competencias perfectamente definidas, e o que vamos a facer é adaptalas a estas circunstancias para poder salir dunha forma airosa e cos menos danos posibles no emprego da nosa cidade. Tras escoitar as ideas e suxestións do sector da hostalería, o goberno municipal tratará agora de adaptalas de cara á nova normalidade.